Pídolle ao señor Vázquez que non pague as súas frustracións, as que debe ter, porque os líderes do seu partido parece que non lle fai moito caso insultando os conselleiros. Desde logo, Galicia non se merece un líder da oposición que, en vez de preocuparse por facer propostas, por trasladar alternativas que axuden a solucionar os problemas que hoxe ten a ciudadanía, a preocupación que ten é buscar insultos cada día novos cara aos membros do goberno. Desde logo, señor Pachi Vázquez, non se pode facer respetar ante a ciudadanía galega si tampouco é quen de facerse respetar dentro do seu partido. Pedímoslle que poña orden no seu partido, que se dedique a pensar en propostas e alternativas como persoa que ahora mismo está tamén representando os galegos desde a oposición, e que deixe gobernar, que deixe que os conselleiros leven a cabo as súas tarefas de goberno e que el lle poida trasladar alternativas a esas tarefas de goberno. Seguro que iso é o que están esperando del todos os galegos.